O voceiro do Partido Popular no Concello de Poio expresou esta mañá a súa preocupación polo corte do tráfico na Ponte da Barca e asegurou que foi unha decisión que o alcalde de Pontevedra podería haber evitado. Isto é unha estrategia tanto do señor Lores como do señor Mosquera para que intentar que os veciños acostumen durante un mes, por exemplo, transmitindo e circulando pois nun sentido único para que o día de mañán pois sea máis fácil facer ese corte. Logo, nós entendemos que este corte se podría haber evitado sin ningún tipo de problema, que isto é unha imposición por parte de Pontevedra e, sobre todo, que votamos moito en falta que o alcalde de Poio pois defenda os intereses de todos os veciños, porque saíron os veciños, saiu a Policía Local e a día de hoxe non sabemos que é o que opina o alcalde de Poio sobre este corte. Ángel Moldes afirmou que as queixas polos ruídos nocturnos das obras eran dos veciños da Boa Vila, pero que non ocorría o mesmo no lado de Poio. Nos estamos encantados, os veciños de Poio, de poder convivir na cidade de Pontevedra sin ningún tipo de problema, pero entendemos que estas decisións unilaterais por parte do Concello de Pontevedra de impoñer e non deixar que se poida efectuar estas obras en horarios que non perxudiquen a ninguén, pois entendemos que ao final vai en perxuicio do día a día dos veciños e sobre todo dos veciños de Poio que se ven hoxe, pois como podemos ver, que non van a poder entrar en Pontevedra. O voceiro do Partido Popular explicou que este corte perxudica a miles de veciños que teñen que entrar en Pontevedra diariamente. Que hai xente que un recorrido que facía pois en escasamente un minuto, pois a partir de agora pois eso se vai incrementar en algún caso máis dun cuarto de hora. E sobre todo se isto unimos coas obras que están facendo, neste caso aquí na zona da Caeira, pois estes perxudicios ainda son moitos maiores. Moldes tamén expresou o seu malestar pola pasividade mostrada polo alcalde de Poio. Donde está o alcalde de Poio, parece que non quere unha vez máis levar a contrario ao alcalde de Pontevedra, parece que o alcalde de Pontevedra é o que decide o que sucede no noso concello, parece que o alcalde de Pontevedra pois quere de alguna maneira secuestrar aos veciños de Poio con ese peche do Ponte da Barca e entendemos que eso non é bo para o día a día dos nosos veciños e nós estamos aquí, está claro, por defender os intereses dos veciños de Poio que é o que nos toca a nós. A pesar das queixas veciñais, o corte ao tráfico que foi anunciado a semana pasada pola Xunta de Galicia alargarase ata que conclúan as obras, é dicir, ata finais de marzo.